Hoxe presentamos, afortunadamente, un novo congreso, dentro desos 9 que, como xa sabedes, temos pechados para o ano 2011, 9 congresos que todos eles sumados, estamos falando de máis de 8.000 persoas, unhos congresos que en conxunto, tamén eu veño dicindo porque é importante salientalo, que van a deixar en Vigo un retorno económico de en torno aos 7,5 millóns de euros, e, polo tanto, estamos satisfeitos. Ademais do importante que por sí vai a ser e vai a configurar este congreso de laparoscopia, unha técnica que ten moito que ver, por suposto, coa nosa saúde, coa saúde de todos e todas, e que estou, sin dúbida algunha, convencido de que a través das súas ponencias e o seu traballo, pois Vigo tamén pode ser centro de avances tecnolóxicos e de reflexións, digamos, cara a un futuro en esta técnica médica.